Bos días, empezamos. Vale, bueno, rematado, como sempre, o Consello de Asunto de Galicia, paso a darlle conta dos asuntos máis importantes que tratamos e acordamos. O primeiro, a proposta da Consello de Educación, pero é certo que implica a varias consellerías e supón seguir traballando para colocar a Galicia nesa posición ponteira dentro do Estado en materia de innovación. Unha das maneiras é seguir avanzando, obtendo resultados na chamada compra pública innovadora, que é unha modalidade de contratación que permite dispoñer de ferramentas e de suministros que non están disponibles no mercado e, polo tanto, teñen que ser realizados especificamente. Galicia leva tempo xa apostando pola compra pública innovadora. De feito, entre o ano 2007 e 2020 foron investidos 252 millóns de euros neste tipo de proxectos de compra innovadores realizados a través desta compra pública, e a nosa intención é seguir avanzando, e por iso presentamos a chamada liña FIZ, que é a liña de fondos europeos para este tipo de proxectos, varias propostas. Bueno, pois o éxito foi notable, presentan proxectos a maioría das comunidades autónomas, pero a metade dos proxectos obtidos por España, porque ao final se presentan nun paquete global como país, a mitad destes proxectos están en Galicia, prácticamente a mitade, 9 de 20, e destos 9, 8 son proxectos presentados pola Xunta de Galicia. O noveno está presentado por Emalsa, empresa de augas de Coruña. As consellerías que presentaron proxectos foron as de Sanidade, a de Economía, a de Medio Ambiente e a de Educación. E os fondos para esta compra pública innovadora, para subvencionar estes proxectos, o total son 76 millóns, pois 45,5 serán aportados por fondos europeos. Por iso digo a importancia nun proxecto competitivo, nun proxecto competitivo entre proxectos que presentan varias comunidades autónomas, ter obtido prácticamente a metade ser seleccionados prácticamente a metade do global que correspondeu a España, con un financiamento, insisto, de 45,5 millóns de euros. Por tanto, quero agradecer, en primeiro lugar, o traballo realizado polos técnicos da Administración Autonómica destas 4 consellerías, proxectos moi ben presentados e, polo tanto, por eso tiveron o éxito, e por darlle detalle a estes proxectos seleccionados, decía que eran 4 consellerías. Sanidade é a que obtén a maior porcentaxe de financiamento, 20 millóns, para seguir avanzando na chamada medicina personalizada e de precisión, sobre todo no campo da oncoloxía, biomarcadores oncolóxicos, sistemas de simulación para detección precoz e análisis xenómicas. Para iso serán 20 millóns de euros. Consellería de Economía, 21,3 millóns de euros en 4 iniciativas. Unha de 8,5 para digitalizar os datos xeolóxicos mineiros de Galicia, outra de 4,2 para proxectos vencellados ao hidróxeno verde, enerxía do futuro, 5,7 para propostas que teñen que ver con esa zona experimental de enerxía eólica mariña en Punta Langosteira, e, por último, 2,8 millóns para seguir avanzando en a utilización de materiais sostibles na construción, principalmente madeira. Terceira consellería é a Consellería de Medio Ambiente, 12,8 millóns de euros para 2 proxectos. Un que busca reducir a pegada de carbono en Galicia, con diferentes medidas para xestionar en tempo real os sumidorios naturais de CO2, todo o que ten que ver cos créditos de carbono, 6,8 millóns de euros, e un proxecto de 6 millóns para crear un semelgo digital da Conca Galicia-Costa. E, como saben, é a Conca sobre que a Xunta de Galicia ten competencias exclusivas. E, por último, a cuarta consellería, Consellería de Educación, 16,5 millóns de euros que obtén para mellorar a calidade no sistema educativo utilizando a inteligencia artificial, con 2 proxectos. Utilizar a inteligencia artificial para previr o abandono escolar e a outra parte do proxecto que ten financiación é para dispoñer canto antes do expediente digital único do alumnado. Por tanto, seguimos, creo que un éxito importante, xa digo, casi o 50% dos proxectos seleccionados no Reino de España en compra pública innovadora corresponden a proxectos presentados pola Xunta de Galicia. Seguimos en materia de educación, agora con un texto normativo, e tamén ten que ver con novas tecnoloxías e o mundo digital que xa está aquí, que vaise seguir movendo a moitísima velocidade.
Toda esta transformación digital, dende logo, non escapan os centros escolares, nin o alumnado nin os docentes, e, polo tanto, a intención da Xunta de Galicia é que os alumnos rematen a súa formación coas competencias digitais que van necesitar no resto das súas vidas, pero sempre tendo en conta, ademais, a necesaria protección e necesario uso axeitado de todos estes medios digitais. Por lo tanto, fomos a pioneiros en regular a inteligencia artificial a nivel autonómico, coa lei que agora está no Parlamento. Fomos tamén no seu momento pioneiros en prohibir o uso dos teléfonos móviles na comunidade escolar e agora queremos seguir nesta posición e por eso hoxe demos luz verde a iniciar a tramitación, empezará cunha primeira fase de consulta pública da chamada da futura Lei de Educación Digital, que vai regular todo o que implica a actual evolución e tamén a futura das novas tecnoloxías no ensino. Por tanto, queremos regular os dereitos e deberes de toda a comunidade educativa, alumnos, docentes, familias, ante esta nova realidade que vai vir, que xa está aquí e que vai evolucionar moitísimo, regular como ten que ser a comunicación digital entre alumnos e docentes fora do horario lectivo, regular o uso de ferramentas de inteligencia artificial na actividade educativa, previr as condutas contrarias á convivencia no eido digital, todo o que ten que ver coa grabación das clases e que se fai con ese recurso. Bueno, en definitiva, moitas cuestións do día a día que vanse ver moi afectadas por todo o que ten que ver coa utilización crecente das novas tecnoloxías. Como decía, empeza agora a tramitación desta lei. A previsión é que se aprobe definitivamente, a previsión é que antes de que remate este ano, depende das aportacións e do resultado das consultas, ou como moi tarde no primeiro trimestre do ano que ven. Outro tema de educación, ten que ver coa OPE, coa oferta de emprego público para o ano 2025. Ose xa aprobamos definitivamente, remata o procedimento, xa tiñamos anunciado a convocatoria desta OPE, o inicio do proceso formal, tamén acordado con a Xunta de Galicia, e agora xa remata este proceso e procedemos á convocatoria das prazas. Como saben, a OPE do ano 2025, decíamos, cando veuse esta acordo con a Xunta, cubre o 120% da taxa de reposición que fixo o Goberno Central, é dicir, imos o máximo permitido pola lei. Por cada 100 vacantes haberá 120 prazas. 426 para mestres en 8 especialidades, 918 para profesores de secundaria en 33 especialidades, 80 para docentes de formación profesional en 8 especialidades e 10 para inspectores de educación. Isto, acceso libre, despois 230 prazas de promoción interna. E as probas queda convocado o primeiro exercicio o 21 de xuño deste ano 2025. Cambiando de materia, varios acordos da Consellería de Sanidade. O primeiro ten que ver, Consellería de Sanidade, tamén con Educación. Ten que ver coa creación dun novo título que se está en marcha de formación profesional dual, que, ademais, ten unha altísima porcentaxe de inserción laboral, 97% en xeral, por iso seguimos creando novas titulacións moi demandadas polo mercado, e esta nova titulación, que é o obxecto do acordo do Consello que vou relatar agora, é a que se refire a titulación de técnico en imaxe para o diagnóstico. Pois ben, é unha formación profesional, un título que se vai desenvolver baixo a modalidade dual, e, polo tanto, o que acordamos hoxe foi que, por primeira vez, os alumnos poidan realizar prácticas en centros sanitarios públicos. Estamos falando dunha especialidade eminentemente sanitaria, imaxe para o diagnóstico, e, polo tanto, o que acordamos é que, por primeira vez, 44 estudiantes de 2 centros de formación profesional, un en Coruña e outro en Vigo, poidan xa, dende o 22 de abril ata o 31 de xullo, realizar as súas prácticas en centros sanitarios públicos, concretamente nos hospitais da Coruña, Vigo, Santiago, Ourense, Pontevedra, Ferrol, Lugo e no Hospital Comarcal da Mariña, e, lóxicamente, tamén o que habilitamos son os créditos. Saben que a formación profesional dual é retribuída no tempo que están en prácticas. Os créditos necesarios serán 740.000 euros en 3 anos para que estes alumnos reciban a súa retribución cando están facendo as prácticas. Decía que había, por darllos ordenadamente, outros acordos en materia de sanidade, un acordo máis que ten que ver cunha iniciativa nova, non existía a toda agora,
que ten que ver coa prescripción de fármacos e coa necesidade de atender a situación na que se poden ver algúns pacientes crónicos que, polo que sexa, non piden cita co tempo necesario, polo que sexa non teñen, no momento en que rematan a súa medicación, non teñen activada a receta e, polo tanto, en teoría non se les podería suministrar na farmacia estes medicamentos, que tería que ser autorizado polo médico de familia. Isto que está provocando? Pois, ás veces, un repunte de asistencia no centro de primaria, van sen cita porque necesitan que se lle renove esta prescripción, ou, o que é peor todavía, que algúns pacientes abandonan o tratamento, deixanse a pasar moitos días, son pacientes crónicos e necesitan tomalo. Pois, entonces, o que fixemos foi aprobar a posta en marcha, xa desde este mesmo mes, un novo programa para que, de xeito excepcional, se poida renovar a prescripción de medicamentos para crónicos cando se dé un caso de urxencia. Cando se vai dar esta urxencia? Pois cando suspender o tratamento a ingesta destes medicamentos poida derivar nunha situación de alto risco para os pacientes, é dicir, non será en todos os casos, e os farmacéuticos, que terán un listado de cales son estes medicamentos, poderán activar este procedimento cando se leve ata 72 horas sin tomar o medicamento este paciente. Por tanto, estamos falando de casos puntuais, excepcionais, pero que deben ser atendidos e o procedimento será que o farmacéutico primeiro confirme que o paciente ten asignada esa medicación e se é así e está nesa listase, pois haberá un teléfono habilitado exclusivamente para este servizo e onde un médico, o farmacéutico falará con médico e ese médico, unha vez feitas as comprobacións, de forma automática activará a receta e, polo tanto, a posibilidade de suministración destes medicamentos. Xa digo, é para evitar, sobre todo, xa se deu algúns casos, estes pacientes crónicos deixen de tomar o medicamento durante máis días dos aconsellables en casos onde isto sexa especialmente grave. Este era outro acordo en materia de sanidade. Cambio de acordo, cambio de consellería. Tomamos razón tamén dun informe presentado pola Consellería de Presidencia respecto ao peso que o deporte ten na economía galega a día de hoxe, que é cada vez maior. A día de hoxe, a economía que xira en torno á actividade deportiva alcanza xa, supera, está máis cerca do 1,4 que do 1,3 do Produto Interior Bruto en Galicia e está xerando a día de hoxe máis do 2% do emprego. Para dares algunha idea, este casi 2%, 22.100 postos de traballo, máis de 3.000 empresas, algunhas é certo que pequenas, hai moita pyme e micropyme, pero que ten relación directa coa actividade deportiva. Estas 3.000 empresas, e para dar ese outro dato, os fogares galegos investiron en bens, material deportivo ou en servizos deportivos no ano 23, que é o último ano con datos pechados, 332 millóns de euros, e todo indica que nos anos seguintes esta cantidade seguiu medrando. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Emprego é dentro da estrategia Galicia Retorna, que ten, como saben, varios programas que componen, hoxe aprobamos a convocatoria dun destes programas, que é o que permite otorgar axudas para os gastos iniciais das persoas que deciden retornar. Son 2,3 millóns de euros ampliables, se fora necesario, poderíanse ampliar, cos que buscamos facilitar o retorno de ao redor de 1.000 familias. Poden chegar ata 6.000 euros por unidade familiar en función das rendas e das circunstancias, e todo isto variará en función dos fillos menores cos que retornen, o lugar onde se queiran instalar, pero xa digo, serían igual que creo que a semana pasada traíamos axudas para aqueles que queran emprender retornados. Estas son simplemente axudas para axudarlles nos primeiros gastos unha vez que estén retornados. Dende o ano 2018, que foi cando empezou a estrategia Retorna, xa levamos investidos nestas axudas ao redor de 14 millóns de euros e teñen retornado ao redor de 5.500 familias, sobre todo os tres países, hai moitos, pero os tres países de orixe con máis familias retornadas, Venezuela, Cuba e Argentina. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Política Social, aprobamos unha convocatoria de axudas para que as asociacións de nais e pais dos centros escolares, as AMPAs,
poidan promover programas de prevención e tamén de conciliación familiar. Estamos falando de que 36.000 escolares poidan acudir a actividades relacionadas coa promoción de igualdade, a formación na loita contra a violencia machista e que tamén ao redor de 4.500 rapaces podan verse beneficiados por algún tipo de programa que teña que ver coa conciliación familiar. As axudas poden chegar entre 3.000 e 20.000 euros, obradoiros, no caso de formación en materia de igualdade, escolas de nais e pais e, no caso da conciliación, servizos de coidados para familias con fillos e fillas de ata 16 anos. Outro acordo de política social dentro da necesaria progresión na disponibilidade de prazas en residencias públicas. A día de hoxe, Galicia ten 16.000 prazas residenciais sostidas con fondos públicos, hai que seguir aumentándoas. Están esas 7 residencias que van entrando paulatinamente en servicio promovidas pola Fundación Amancio Ortega e tamén están as que está promovendo directamente a Xunta de Galicia. Está a piques de rematar, que é o obxecto deste acordo, a de Antas de Ulla, no Concello de Lugo. Destiñamos 3,5 millóns de euros para que funcione unha residencia pública de 56 prazas para persoas maiores con dependencia. Pois o que acordamos hoxe foi contratar o equipamento, xa digo, está a piques de entrar en servicio por 450.000 euros. Equipamento necesario, mobiliario, material asistencial, sociosanitario, elementos tecnolóxicos, todo isto é necesario a parte da propia construción e, polo tanto, foi o que hoxe acordamos para que canto antes poida entrar en funcionamento esta residencia de 56 prazas para persoas maiores con dependencia. Cambio de acordo de Consellería de Medio Ambiente, un acordo importante na súa cuantía económica para seguir conservando e potenciando os 7 parques naturais que existen en Galicia, que son un tesouro que é necesario que teña non só actividades de preservación, sino tamén de promoción, de coidado e de coñecemento. Os 7 parques naturais que existen en Galicia son o do Monte Aloia, o de Corrubedo, o da Baixa Limia e Serra do Surés, o Parque do Invernadoiro, a Serra de Enciña da Lastra, as Fragas de Oume e o Parque Nacional das Illas Atlánticas. Pois acordamos hoxe destinar 18,5 millóns de euros ata o ano 2026, un acordo polianual, en 2 anos, para seguir conservando, preservando e mellorando estes 7 parques naturais. Hai unha trintena de medidas, algunhas xenéricas para todos os parques, pois mirar a sinalización, garantir un bo servicio de atención aos visitantes, proxectos para manter a súa biodiversidade, despois hai actuacións concretas en cada parque. Por detallar, o Parque das Illas Atlánticas, que é o que leva o maior investimento, 10,6 millóns de euros, pois unha é a parte que lle corresponde aportar a Galicia nun proxecto conxunto que temos con Irlanda e Canarias para mellorar a resistencia nestes hábitats insulares das especies que ali viven, tanto vegetais como animais, tamén reforzar o sistema de abastecemento de auga e depuración no complexo das Illas Atlánticas. Isto sería máis de investimento. Despois, as Fragas do Oume, 1,4 millóns de euros para incrementar a superficie pública de bosques mediante a adquisición a propietarios. 1,1 millóns de euros irían para os parques Baixa Limia, Serra do Surés e do Invernadeiro, destinados a equipamento dos centros de interpretación e actuacións de eficiencia enerxética. En Monte Aloia, os cartos irían para eliminar acacias, especie invasora que estaba proliferando neste parque. Na Serra da Enciña da Lastra, os investimentos para manter os soutos, e na de Corrubedo, un estudio sobre a presencia e a necesaria protección de varias aves e plantas autóctonas que ahora mesmo están ameazadas. Consellería de Vivenda, dentro da tónica habitual de traer acordos para cumplir ese objetivo de duplicar o parque público de vivendas esta legislatura, hoxe tomamos un acordo que culmina, podemos decir que a partir de hoxe está en marcha todas as actuacións necesarias en diferentes grados de execución para cumplir o objetivo de dispoñer, cando remate a legislatura, de 460 vivendas en Lugo, no barrio de Garabolos. Hoxe o que fixemos foi, e máis faino outra vez, é o cuarto contrato que a Sociedade Pública de Investimento en Vivenda que creou a Xunta de Galicia vai promover. Este é o contrato para redactar o proxecto de construción de 169 vivendas públicas, como decía, no barrio lucense de Garabolos. Con isto cumplimos o objetivo 100% de que as 460 vivendas previstas en Garabolos xa estén en marcha.
cambio de acordo de Consellería, proposta da Consellería de Economía, hoxe dimos luz verde a unha liña de axudas para axudar, valga a redundancia, a pagar os préstamos que os autónomos e as pymes teñen concertadas con diferentes entidades, é dicir, préstamos que se les otorgaron con fondos públicos. O que facemos aquí é dar esas axudas para que poidan pagar os xuros. Unha parte deles son 5 millóns de euros, acordo plurianual para se estendería, sería este ano e o ano 26 tamén. Por tanto, o que buscamos é que poidan rebasar ata en 3 puntos, dependendo dos xuros que teñan vicentes, o que teñen que pagar polos créditos que teñen concedido por unha administración pública. Ademais, damos de efecto retroactivo a partir do 1 de xaneiro do ano 2020 para que axudares un pouco nunha época, nun momento complicado e que poida seguir a viabilidade das empresas e que o pago dos xuros non sexa, ao final, un elemento determinante para esta viabilidade. Outro acordo en materia económica, promovido pola Consellería de Facenda, é aprobar o peche do exercicio orzamentario para o ano 2024, cos datos que suministra a Consellería de Facenda e que revelan que rematamos o ano cun superávit do 0,2%, ademais, ao mesmo tempo, reducindo a débeda. A débeda, xa o contaba un consello anterior, foi reducida en 233 millóns de euros, 1,2 puntos na porcentaxe ratio débeda Producto Interior Bruto. Estamos xa no nivel do ano 2011 e, ademais, este superávit ven de ter recibido máis ingresos dos previstos inicialmente, dos que se nos sinalaran a principio do ano 2024, o que permitiu, entre outras cousas, recordarán, o rescate das peaxes en sombra de varias autovías galegas. Por darles algún dato máis, grado de execución do orzamento 100%, tivemos un gasto de 844 millóns de euros superior ao exercicio do ano 2023, esforzo investidor moi notable, moi por enriba da media das comunidades autónomas, 16,5%, e seguimos sendo as comunidades que paga con máis axilidade os seus provedores, media de 16 días. Por lo tanto, xestión orzamentaria rigurosa e que esperamos seguir cumprindo no exercicio orzamentario do ano 2025 no que nos atopamos. E últimos acordos teñen que ver co sector primario da Consellería de Medio Rural e tamén da Consellería do Mar, que explicará máis polo miúdo o conselleiro. O primeiro ten que ver coa posta en marcha dun banco de explotacións agrogandeiras para facilitar non só o relevo xeracional, que xa estamos facendo. Saben que, por exemplo, xa só o ano pasado, 320 galegos menores de 20 anos tiveron axudas, 320 galegos que quixeron facerse cargo en relevo xeracional dunha explotación e no ano 2024, ademais, foi o primeiro ano, seguiremos donde aumentamos a media idade, cando un gandeiro entre 40 e 55 anos tamén quere facerse cargo en relevo xeracional dunha explotación, tamén obtiveron axuda. 130 beneficiarios tivemos o ano pasado. Por tanto, está claro que o relevo xeracional ben xestionado é unha solución para a continuidade de moitas explotacións e o que fixemos foi aprobar hoxe, poñer en marcha, ademais será de xeito inmediato, unha plataforma para poñer en contacto a titulares de explotacións que queiran deixalas con xente interesada en coller as rendas e que sigan funcionando. Haberá un visor que permitirá localizar e visualizar as características das explotacións que estén no banco. Haberá tamén asesoramento para poñer en contacto e facer un seguimento de todo o proceso de relevo. E a nosa intención de aquí ao ano 2026, é dicir, inicialmente, favorecer a transmisión de alrededor de 140 explotacións. E para estimulalo, poñemos en marcha tamén por primeira vez unha axuda 2,1 millóns de euros, que sería un complemento a aquelas persoas que casi sempre por xubilación decidan entrar neste proceso de relevo xeracional, é dicir, evitar que directamente o que fagan é pechar a explotación. A parte deste asesoramento que decía e o Banco de Explotacións para coñecemento desa situación, 2,1 millóns de euros como estímulo, como complemento, para que se decidan por ese relevo xeracional, porque, ademais de xente disposta a collelas, ten que haber explotacións viables que poidan seguir funcionando e que o propietario decida que como unha boa opción non pechalas de xeito definitivo. Os últimos acordos son dous da Consellería do Mar. O primeiro é renovar e incrementar nun 25% o convenio que a Consellería do Mar, a Xunta de Galicia,
ten co Consello Regulador da Denominación de Orixen Mexilón de Galicia, son 400.000 euros, 200.000 aportámolos dende a Xunta de Galicia, aumentamos un 25% e 200.000 dende o propio Consello Regulador para seguir promocionando o consumo a través de diversas actividades, o consumo do mexilón incluído na denominación de orixe. E o último acordo, que explicará, xa digo, máis polo miúdo o Consello do Mar, ten que ver coa función e o traballo que desenvolven os GALP, os chamados GALP, que son os grupos de acción local do sector pesqueiro, que son asociacións sen ánimo de lucro que o que buscan é potenciar, localizar, facelas viables, asesorar as diferentes iniciativas e proxectos que buscan dinamizar as zonas pesqueiras, as máis directamente relacionadas coa economía do mar. Hai 8 en Galicia. Actualmente, e hoxe o que acordamos foi destinar nun proceso simplificado, nun proceso moito máis asequible, os 14,6 millóns de euros que de aquí ao ano 2027 adicaremos dende a Xunta de Galicia ao funcionamento e as iniciativas que xestionen os GALP. Pero para unha explicación máis polo miúdo, dou a palabra ao conselleiro. Sí, moi bons días. Como explicou o presidente, pois hoxe o Consello da Xunta vén de autorizar a exención de garantías na realización de pagos á conta ás cofradías de pescadores, ás organizacións de produtores e todas as demais entidades asociativas do sector pesqueiro que se acollan á próxima convocatoria de axuda dos GALP. Unha convocatoria que, ademais, vai ser publicada xa próximamente no DOGA e que vai estar dotada, como tamén ben se dixo, de 14,6 millóns de euros, distribuídos da seguinte forma: 6,3 millóns de euros no 25, 4,5 millóns de euros no 26 e 3,8 millóns de euros no 27. O obxectivo desta medida pois non é outro que simplificar o acceso a estas achegas por parte do sector pesqueiro galego mediante esta exención de presentación dun aval solidario dunha entidade de crédito. Deste xeito, pois, o que as entidades promotoras do ámbito pesqueiro pois, van ter moito máis fácil poñer en marcha as súas iniciativas sin ese obstáculo que supón pois, a necesidade de adiantar estas cantidades de diñeiro para facer fronte aos investimentos que requira o seu proxecto. Trátase, polo tanto, dunha medida pioneira que se aplica por primeira vez a esta orden de axudas e que é unha orden de axudas que, ademais, son de moito interés para o sector da pesca galega e que, ademais, teñen un importante impacto na dinamización das economías das poblacións costeiras. Un impacto que, ademais, e unhas axudas que están enmarcadas dentro da prioridade 3 do FEMPA e que teñen como finalidade pois, permitir unha economía azul sostible nas zonas costeiras e tamén fomentar o desenvolvemento das comunidades pesqueiras e acuícolas. Un modelo que, ademais, ten demostrado ao longo dos períodos en donde se fixeron programacións precedentes pois a súa capacidade para fomentar o desenvolvemento territorial das poblacións do litoral e tamén de dar resposta aos distintos desafíos concretos aos que se enfronta no ámbito do desenvolvemento económico e social. Hai que destacar tamén que Galicia fomos a primeira comunidade autónoma que tivemos os grupos seleccionados e tamén que fomos a primeira comunidade autónoma que tivemos as estrategias aprobadas. E isto permiteu lanzar no seu momento pois, a primeira convocatoria destas axudas ao beiro do FEMPA. Ahora mesmo estaríamos na terceira. Así, no seu momento, foron seleccionados 8 grupos de acción local pesqueiro que engloban a 409 organizacións locais en representación dos distintos sectores económicos, sociales e públicos, e das cuales 97 entidades pertencen ao sector da pesca, representando a máis de 13.000 persoas traballadoras, as que hoxe, ademais, lle damos pois, este acceso a estes apoios. O balance que facemos das anteriores convocatorias, pois decimos que nas dúas convocatorias anteriores do período FEMPA permitiron financiar 190 proxectos. 190 proxectos que contaron cunha axuda pública de 16 millóns de euros e que supuxeron un investimento privado de outros case 11,7 millóns de euros. Un total, mobilizamos 27,7 millóns de euros que serviron de promover un impulso económico e social moi significativo nas zonas costeiras da nosa comunidade.
Os proxectos das actividades económicas representaron o 45% da axuda pública, cunha axuda media de proxecto de casi 98.000 euros, e o 55% restante para proxectos de actividades sin ánimo de lucro, cunha media de cada proxecto de máis de 75.000 euros. Se votamos incluso a vista atrás no período que é 2016-2022 dentro da programación anterior dos FEMP, foron 703 proxectos os que se mobilizaron un total de 80 millóns de euros. Deses 703 proxectos, o 56%, 394 foron productivos, cunha inversión global de 63 millóns de euros, e o 44%, 309, foron non productivos, cunha inversión de 16,5 millóns de euros. Cifras estas que nos permiten calibrar axeitadamente o extraordinario traballo que se está a facer desde os GALP e que hoxe, ademais, queremos reforzar co obxectivo de eliminar estas barreiras ao noso sector do mar á hora de acceder a estes recursos. Unhos obxectivos que en esta terceira período do FEMPA vamos a seguir impulsando proxectos que promocionen a innovación en todas as fases da cadena de produción, da suministración dos produtos da pesca e da acuicultura, tamén a mellora da imaxe destes produtos e a súa actividade productiva a nivel local para a súa incorporación á cultura tamén alimentaria de cada territorio. Por lo tanto, líneas de traballo moi enfocadas a potenciar e reforzar a actividade marítimo-pesqueira de Galicia como actividade, sin duda, estratégica para a nosa economía. Outro dos obxectivos é necesario é o fomento da economía azul mediante o apoio á diversificación dentro e fora do sector da pesca comercial, e isto vai en coherencia coa estrategia da economía azul que aprobamos tamén no Consello da Xunta de Galicia do período 2024-2027. Tamén vamos a seguir promovendo con este modelo de cogobernanza, que é o que preside a nosa xestión pesqueira, vamos a seguir reforzando o papel das comunidades pesqueiras no desenvolvemento local e tamén na explotación dos recursos pesqueiros e as actividades marítimas. Tamén vamos a seguir como obxectivo a traballar cara a mitigación dos efectos do cambio climático, o impulso tamén, como non, que é moi importante, do aproveitamento do patrimonio medioambiental e cultural marítimo, así tamén como fomentar o que é o benestar social ou a creación de empleo, que tamén, sin dúda ninguna, son outras finalidades que estamos perseguindo con estes apoios. Por lo tanto, falamos dunha liña de axudas que conta cun gran impacto transversal en todos os seus obxectivos e unha transversalidade que tamén se observa nos seus potenciales beneficiarios, que, como xa comentei, son todas as entidades do sector pesqueiro, tamén persoas autónomas, pequenas e medianas empresas, entidades públicas locales ou entidades sin ánimo de lucro, entre outras. En definitiva, que o que procuramos desde o Goberno galego é traballar para mobilizar o maior porcentaxe de recursos posibles e que estes cheguen a materializarse en accións concretas que permitan seguir fortalecendo o crecemento dos nosos concellos costeiros e especialmente, como non, o do noso sector pesqueiro, fomentar o investimento de proxectos que reforcen tamén e diversifiquen a actividade económica sacando o maior proveito dos nosos recursos, ofrecer apoios a iniciativas tamén innovadoras que abran as portas a novas oportunidades e que xeren novos postos de traballo e que, ademais, fagan posible asentar población, potenciar todo o que é o desenvolvemento da economía azul, coa cual tamén, como dixen antes, temos xa aprobada a nosa estrategia, promover as relacións de colaboracións locales entre os sectores marítimos co fin de que as comunidades poidan aumentar ao máximo os seus recursos ambientales, culturales, sociales e humanos. Galicia ten no mar unha fonte de riqueza extraordinaria e esa é a nosa responsabilidade, sacarlle o maior proveito, por iso estamos desde a Xunta traballando para facelo con maior sentido común pola nosa xente do mar, para mellorar a súa calidade de vida e que poidan seguir vivindo do mar do que viviron os seus pais, tamén os seus avós, e, sobre todo, polos galegos e polas galegas de mañá, para que tamén atopen máis oportunidades nos concellos costeiros da nosa comunidade onde poder asentar os seus proxectos de vida. Nada máis, moitas gracias. E quedo a vosa disposición por se houver algunha dúda. Que ben.
Bos días, presidente. Dúas cuestións. A primeira, dicía o ministro do Interior esta fin de semana que compromete máis medios por parte do Ministerio para a loita contra o narcotráfico ante o repunte de alixos dos últimos meses. Non sei se esta mensaxe tranquiliza a Xunta e, en todo caso, le día tamén ao ministro a posibilidade de establecer na Costa da Morte unha base de vigilancia de aduanas. Non sei se a Xunta ten previsto facer unha petición formal. E, por outra banda, quería preguntarlle sobre Altri, o director do proxecto. Aseguraba que terían unha declaración de impacto favorable no mes de marzo. Non sei que datos pode ter a empresa que non coñezamos o resto da cidadanía e, en todo caso, se é irresponsable que a empresa faga este tipo de declaracións cando aínda non se coñece o resultado da día. Grazas. Sí, respecto a primeira pregunta, oíen as declaracións do ministro do Interior. Eu creo que é un tema todo o que ten que ver con o narcotráfico e o aumento, porque estamos vendo tamén o aumento de capturas que sempre celebramos, pero iso o que demostra é que está vendo un tráfico intenso e con entrada en Galicia e con presencia en Galicia do consumo de drogas, situacións que non víamos hai moito tempo e que, de logo, nos ten que preocupar. Por tanto, esta loita ten varias facetas, varios frentes nos que podemos estar todos, pero, dende logo, o policial é un deles e todo o que sexa reforzar eses medios creo que é benvido. Non tivemos ningún contacto co ministro do Interior ao respecto. Dende logo, escoitado o que nos dixo, intentaremos que se nos dé máis detalles e, por suposto, ofreceremos a colaboración da Xunta de Galicia nese senso. Eu alégrome moitísimo de que sexan conscientes do Ministerio do Interior do problema grave. Estamos, sobre todo, pode haber un perigo, de que volvamos a situacións que xa parecían esquecidas e, dende logo, non desesadas en Galicia. Por lo tanto, eu celebro moitísimo esta disposición do Ministerio, do Ministro do Interior, para aumentar os medios e a intervención para intentar atallar este problema, no seu caso, nos medios policiais, pero creo que debe ser unha tarefa de todos e, por tanto, de máis ministerios e, dende logo, da Xunta de Galicia. Respecto á segunda pregunta, que hai uns prazos para emitir a declaración. Non teño nin idea, nin sequera coñezo esas declaracións concretas, pero o que lle podo dicir é que seguimos os nosos ritmos e, por parte da Xunta de Galicia, o ditamen estará cando os técnicos teñan, xa dixen varias veces que estábamos na fase final, pero cando os técnicos o teñan claro e, polo tanto, o que digan é que realmente entenden que hai que decir vista toda a documentación. Por tanto, hai pouco máis. Por moito que diga calquera, os prazos da Xunta van ser, dentro dos prazos legais, os prazos que necesiten os técnicos para emitir o seu ditamen. Boa tarde, presidente. O pasado mes de decembro a Xunta anunciou a posta en marcha dunha inversión de 230 millóns de euros para a automoción a fin de garantir a transición en Stellantis Vigo. Xusto dispois de anunciar a nova plataforma eléctrica na planta de Balaídos, Stellantis negocia un novo ERE e outro ERTE para a fábrica viguesa. Os sindicatos critican que Stellantis segue a recibir axudas públicas mentre se acomecen despidos colectivos cada ano. Por que concede a Xunta axudas públicas a empresas que destruen tanto emprego cada ano que se ven obrigados a solicitar todos os anos un ERE? E, por outra banda, tamén preguntarlle, ao fin do anuncio de Trump de incrementar os aranceis sobre o aluminio e aceiro, se a Xunta xa estimou como pode afectar a economía galega estas novas tarifas, dado o peso de empresas como Aluminios Cortizo ou Alcoa. Grazas. Sí. A primeira, mire, efectivamente, a práctica de ERES, regulamentos, axustes de produción ven sendo tónica habitual en Stellantis nos últimos anos. Supoño que todo o mundo estará de acordo en que, a pesar deso, é de interés máximo a súa permanencia aquí en Galicia. As axudas non son, é certo que hai algunha axuda a Stellantis, sobre todo en materia de formación, pero as axudas fundamentais son a todas as empresas auxiliares, ese montante que vostede se refería, ás empresas auxiliares, que son moitísimos máis postos de traballo que os da propia Stellantis. As empresas auxiliares que existen especialmente, non só, pero especialmente na comarca de Vigo, tamén en Ourense, en outros lugares, as auxiliares da automoción, que non só traballan para Stellantis, pero principalmente traballan para ela. E o que fixemos, por certo, non o fixo ninguna outra comunidade autónoma, nin, polo menos non o fixo nesta intensidade, é recoller as demandas do clúster do automóvil de todas as empresas que
desenvolven esta actividade, dicindo que necesitaban a axuda da Xunta de Galicia para adaptarse ás demandas que necesitan para seguir sendo proveedores de Stellantis e de outras fábricas. Por tanto, iso é o que estamos facendo. Lóxicamente, non nos gusta cando vemos noticias que poideran aventurar, eso non ten... tamén hai declaracións de directivos de Stellantis reafirmando a confirmación da plataforma Stella Small en Vigo hai pouco tempo, creo que unha boa nova. Lóxicamente non nos gusta ninguna noticia que poidera dar a entender disminución da actividade. Por eso estamos intervindo directamente, pero o que estamos intervindo basicamente e principalmente en axudar o sector auxiliar da automoción en Galicia, que son máis de 20.000 postos de traballo e que necesitan aí claramente esa axuda para poder seguir desenvolvendo a súa actividade, non só en Stellantis, sino tamén en outras moitas empresas. Gustaríame que os PERTE do automóvil, tantas veces anunciados e tantas veces fallidos, de verdade, dunha vez claramente asignaran eses cartos que ahora mesmo non teñen ninguna utilidade, asignaran eses cartos para consolidar todo este esforzo que agora mesmo está facendo prácticamente a Xunta de Galicia en solitario. Respecto á segunda pregunta, lóxicamente unha inquedanza. Escoitei as declaracións do presidente de Estados Unidos esta mañán e son consciente da importancia das exportacións da potente industria do aluminio que existe en Galicia, a moitos países, tamén a Estados Unidos. Por lo tanto, espero que todo isto, ao final, non sexa o que se aventura e poida seguir agora mesmo a actividade, xa digo, intensa e creo que moi beneficiosa de exportación que ata agora estaban tendo estas empresas. Non coñezo máis que o que salían os medios de comunicación para facer un análise máis polo miúdo, necesitaríamos ter máis datos. Agora, inquedanza, dende logo, provoca. Que tal, bo día? Eu quería saber se coñece o informe da UCO que di que o fiscal xeral do Estado borrou WhatsApps e tamén deu de baixa a conta de Xmail o mesmo día que o Tribunal Supremo lle abría unha investigación e que opinión lle merece iso. Moitas gracias. Bueno, pois que é o mesmo fiscal xeral do Estado o cal decía o presidente do Goberno, Pedro Sánchez, que había que pedirlle perdón, que quen lle iba a pedir perdón agora por todo o que se dixo? Pois, en fin, a UCO acaba de falar claramente, supoño que o Goberno Central, cando os informes da UCO lle conveñen, os ensalza e cando non os ignora, mesmo os contradí. Di o que di, e dende logo que un fiscal xeral entre nestas prácticas, primeiro, dá moito que pensar sobre a súa responsabilidade e, segundo, provoca moita desconfianza, supoño que para moita xente. Eu quero pensar que é un caso illado, moita desconfianza en institucións que deberían estar facendo todo o contrario. Bo día, presidente. Dúas cuestións. A primeira é, a semana pasada a Consellería presentaba un estudio sobre o galego, a percepción do galego, que encargou a unha empresa privada. Un estudio que presenta apenas uns meses despois, 4 meses despois, de que un órgano da Xunta, o IGE, quitara uns datos sobre a situación do galego. Entón, a pregunta é o porqué deste encargo, se non lles convencen os datos do IGE, desconfían. E a segunda cuestión é que este mércores hai unha reunión do Comité Técnico da Xunta que é encargado do Pacto polo Galego, e o punto do día nesa reunión o que trata é a renovación do Plan Xeral de Normalización Lingüística. Entón, a pregunta é que obxectivos ten o Goberno para esta reunión e para esa renovación do Plan Xeral. Grazas. Mire, primeiro, o IGE, que é un organismo da Xunta de Galicia, un instituto estatístico que o que fai é constatar datos. Precisamente, a constatación deses datos foi o que move a Xunta de Galicia, xa o dixemos dende o primeiro momento, eso non facer nada ou non querer saber exactamente despois desses datos cal é a foto, cal é a situación, cales son as actitudes, como se pode facer para mellorar, xe o que move a que a Xunta de Galicia pedira esas enquisas e outras actividades que estamos facendo e que faremos. A mí o que me fai gracia é que hai determinados estamentos, determinados partidos políticos, os de sempre, que cando o dato, cando lles convén ese dato, non o poñen en dúbida e é un dato sagrado. Cando creen que non convén o que di aí, pois entón non hai que aceptalo, hai que negalo e hai que decir que é un dato interesado e o seu encargo é un encargo interesado. A Xunta de Galicia ten que ter moitas fontes para poder formar a súa opinión e a súa planificación. Este é unha máis e, por lo tanto, se damos validez a unhas, tamén hai que darlle validez a outras. E respecto á segunda pregunta, mire, o que queremos é que conserve a súa vixencia e que sirva para o que ten que servir, que ese bilingüismo cordial, esa
promoción do galego que queremos facer da Administración sin imposicións. Por lo tanto, o plan responde a iso, a intención da Xunta de Galicia na súa renovación e todo iso, máis detalles dende a Consellería de Cultura e Lingua. Moi bons días, presidente. Volvendo ao tema de Altri, gustaríame que dera unha valoración sobre as declaracións desta mañá do deputado Luís Bará, que, se por non as puido ver, decía que podía haber algo turbio na intervención da sociedade de Impulsa, un posible tráfico de influencias e un claro conflito de intereses porque a presidencia recae na conselleira de Industria, Lorenzana. E tamén unha valoración sobre esas acusacións de ocultación de información dese memorándum e demais que critican dende o BNG. Bueno, mire, outra vaca no millo, despois de descalificar de xeito xeral e ás veces individualmente a persoal, a funcionarios da Xunta de Galicia, de poñer en dúbida en xeral, de facer verter insidias, facer insinuacións nunca demostradas, nunca sustentadas cun mínimo rigor sobre o traballo dos técnicos, o traballo persoal da Xunta de Galicia, agora toca isto. Agora resulta que o problema é que un órgano do que forma parte da Xunta de Galicia o preside a Xunta de Galicia. Probablemente, se non o estuviera presidindo, a crítica sería esa. Bueno, pois, que lle vamos a facer? Supoño que será a continuación. Cando hai outros argumentos, a técnica e a tónica é esta. Primeiro, descalificar as persoas e o seu traballo, despois, descalificar os órganos que toman decisións. Para mí, todo isto sí que demostra unha cousa, o que dicen sempre. O BNG coñecía perfectamente o proxecto, de feito, todas as manifestacións dos seus responsables políticos, mesmo algún alcalde sobre a súa bondade, están aí. Outra cousa é que despois de perder as eleccións cambiaron completamente. Volvo a decir o que dixen a semana pasada. Hai unha pregunta sobre isto, por certo, o mércores na sesión de control, pero si o BNG presidir a Xunta, Altri sería o seu proxecto estrela. Non, mesmo, primeiro decir que os funcionarios prevarican e ahora decir que hai algo oscuro e que a documentación se está ocultando. Tanto rigor unha cousa como a outra. Volvendo ao asunto do galego, fala vostede precisamente do traballo dos técnicos. Por que non se lle encargou entón a estes técnicos da Administración Pública Galega estes outros informes adicionais que se lle encargaron a unha empresa privada? E, por outra banda, despois da votación en Cariño sobre retirar o nome a unha rúa que leva o nome de Manuel Fraga, quero lle preguntar se o PP respalda e reivindica a trayectoria completa de Manuel Fraga e, en calquera caso, se vai tomar algunha medida para intentar reverter esta decisión de Cariño. Gracias. Sí, mire, primeiro, decía antes que hoy hai un instituto estatístico, por lo tanto, arroxa unha serie de datos basados en técnicas estadísticas. Cando queremos profundizar, precisamente a través de, a raíz dunha situación que se deduce destes datos estatísticos, é cando temos estas fontes de información. Non é a primeira, nin será a última vez que a Xunta de Galicia fai este tipo de encargos. Vou dicir, faime moita gracia que cando non convén o seu resultado hai que criticalo, non só o contido, sino casi incluso a fonte, cando non se di nada. Eu pido un pouco de rigor. Os de sempre, vai pasar o de sempre. Só lles valen os datos que lles conveñen coa súa interpretación e os outros non. Eu creo que a mellor receita frente a eso é a objetividade e querer ter a maior parte de datos para poder acertar, saber o que está pasando para saber como hai que actuar. E a segunda pregunta era, perdón, de? Sí, mire, bueno, eu tive a ocasión de manifestarme esta fin de semana. A mí non me gustou, creo que como a moitísima xente, a decisión que se tomou no Concello de Cariño. Non espero outra cousa dos de sempre, non foron capaces nunca de ganarlle unhas eleccións a Manuel Fraga e agora, tantos anos despois do seu pasamento, pois siguen igual intentando destruir unha figura que eu creo que forma parte da historia de Galicia. Cos seus fallos, todas as persoas, eu decía o sábado tamén, tiveron fallos, creo que a parte positiva é inmensamente maior e iso é un legado de transformación de Galicia para ben, na miña opinión, indiscutible. Por tanto, pouco que esperar dos que sempre van a intentar despois de non poderlle ganar unhas eleccións democráticas, intentar denostar a súa figura. Creo que os retrata a eles mesmos e dicen tamén, lamento o que fixeron os meus compañeros de partido en Cariño, esa abstención que creo que non é xusta nin con Manuel Fraga nin con a súa trayectoria. Por tanto, resposto á súa pregunta. Claro que
respaldo e reivindico todo o que Manuel Fraga fixo por Galicia. A partir de aí un acordo municipal, a Xunta pouco pode facer, máis que decir que hai certas actitudes que retratan a quen as teñen, a quen as fan. Sobre a lei que anunciou de educación digital, quería saber como vai afectar ao programa Valar, que houve meses atrás, o ano pasado, estivo un pouco cuestionado porque hai colexios que se retiraron deste programa. Non sei se vai avaliar ou repensar este de meter as tablets nos colexios para os nenos. Por outra banda, o BNG xa se mostrou hoxe disposto a apoiar na Xunta na reclamación dunha cuarta competencia. Que lle parece cando se vai efectivizar esta petición e se hai algunha novidade sobre a do litoral, a de xestión do litoral para facer a firma próximamente? Sí, a primeira pregunta, por eso decía eu que calculaba íbamos a intentar que a tramitación da lei no que se refire á Xunta de Galicia, a aprobación do Consello do Proxecto, estivera antes de rematar este ano, pero dependía un pouco, recordaban que decía que era posible chegar ao primeiro trimestre do ano que ven do resultado da consulta pública. Supoño que esta cuestión que vostede plantexaba e outras, e aí está a necesidade desta lei, poden surxir na consulta pública e veremos, intentaremos, por suposto, escoitar a todo o mundo, nos obriga a ter en conta todas as sensibilidades, pero todo o que ten que ver coa implantación e os beneficios e o regulamento das novas tecnoloxías no ámbito docente é algo que está aí e creo que vou regulalo e esa cuestión pode ser unha delas. Veremos o que sale de todo iso e esperamos acertar con esa regulación. Respecto á segunda pregunta, celebro moito cando hai posturas coherentes, eu as celebro e recoñece, por tanto, se o BNG está disposto a apoiar a Xunta de Galicia nesa reivindicación, eu o agradezo e o recoñezo. Me teñen escoitado moitas veces decir que antes que a cantidade hai que ir a calidade e a eficacia. Por lo tanto, enlazando con algo que vostede me preguntaba tamén, imos intentar pechar xa dunha vez a transferencia do litoral. O Ministerio acaba esta mesma mañán de remitir xa unha proposta con concrecións respecto dos medios, tanto inmobles como medios persoais, como medios materiais, vehículos. Imos analizala, imos ver e comparala tamén coas medios aportados noutras transferencias sobre a xestión do litoral xa feitas e o gallá podamos pechar isto canto antes, e iso sí, dun xeito susto, reclamando un trato non mellor que outras comunidades autónomas, pero sí o mesmo trato. E a partir iremos a polas demais e, desde logo, non desbotaremos as anteriores. Eu recordo que, unha vez máis, no Congreso, o Partido Socialista, socios en Madrid do BNG, acaban de adiar outra vez, supoño que coa intención de facer as veces que faga falta, o debate sobre a transferencia de titularidade da P9. Por iso digo que antes de abarcar outras competencias, imos intentar pechar as que temos. Eu sinalaba a que ten que ver, ao final, todo o que ten que ver con facilitar a implantación de persoas que queran vir a vivir a Galicia e facilitares que poidan traballar en algo máis relacionado coa súa titulación, que moitas veces ten que ver coas vacantes que temos. Todo isto ven un pouco tamén en función das conversas que estou tendo. Estou mantendo reunións con embaixadores de países iberoamericanos que unha das cousas que me transmiten é a dificultade respecto a estes temas. Outras comunidades autónomas tamén o teñen reclamado e creo que isto facilitaría toda esta inserción laboral. Por lo tanto, este mesmo ano o plantexaremos, pero sin descoidar o que xa está enriba da mesa. Sí, bons días, presidente. Quería preguntar sobre unha reclamación que fai o ICOMOS, que é o órgano da UNESCO, e que acaba de pedir que se realice un novo informe de impacto, sobre todo ambiental, paisaxístico, do que a mina de Touro vai a ter, sobre todo no Camiño de Santiago. Quería saber se sabe desta petición e se o Goberno da Xunta vai realizar este novo informe que reclama o ICOMOS. E despois tamén quería preguntar sobre a investigación que no seu día fixo a UDEF, a Unidade de Delitos Telemáticos e Económicos da Policía, sobre o entramado económico que tiña o grupo El Correo Gallego, o grupo editor do El Correo Gallego, no cal descubriu hasta casi 84 contas diferentes no goberno presente a vostede, no que presidía Feijóo, se lle deu 2,5 millóns do GES Galicia precisamente para
para impulsar este conglomerado. Unha das cuestións que cita precisamente o UDEZ é que non se teñan en conta ou non se pidan informes para saber realmente a situación financiera desta empresa. Quería saber a súa valoración ao respecto. Gracias. Bueno, a primeira pregunta, efectivamente, mire, a Maese Comos, que tuvo unha participación, está tendo no proceso de avaliación, na parte que lle toca, sobre todos os informes que teñen que ver con Altri, un organismo que me merece todo o respeto. Non coñecía esta solicitude, pero bueno, tampouco podo valorarla porque non sei exactamente a que extremo se refire, pouco lle podo decir, mas que, por suposto, atenderemos e se é necesario e preceptivo, os técnicos o estiman, pois o faremos, pero pouco máis podo decir. E respecto a outra nova que non coñecía, bueno, decirlle que, por suposto, primeiro, estamos a disposición da Xustiza, o UDEF actúa como Policía Judicial, se nos pedira calquer documentación, aí estamos para suministrala, e respecto ás axudas en concreto, bueno, o que facemos, igual que todas as colaboracións que pode facer a Xunta con medios de comunicación, se someten a un procedimento e están perfectamente auditadas polos servizos de asesoría e intervención. Se houbera que facer algún trámite a maiores que non está, se podría considerar, non o sei neste caso concreto, pero de logo todo o que é preceptivo faise, por iso digo que total tranquilidade respecto a esta axuda de calquera, con independencia do seu resultado posterior, eso non depende da Xunta de Galicia en algúns casos, ou en moitos ou en todos, non o sei, eso xa é unha cousa do que recibe a axuda. Muy bien.